alén do teu recordo tal vez somos sombras facendo xucos pola cinza, o clamor desta dea regresando a un oficio nocturno de arrepios. Muller amarga, escura, flor de noite, amarte foi dolor e lúa negra. Muller amada, chega a nosa vida, os labios que vingaches xa son terra, terra nutricia, mai onde afondamos. Somos raíces procurando saiva para gromar de novo en primavera e ornarche a fronte con grinaldas verdes. Muller de amor, escribe o noso nome neste túnel de morte que nos cega. Non escribas coa tinta dos exilios, polla a tua pluma na luz do sol primeiro. Convoco vos á loite en desespero, coa palabra xa cansa de derrotas, e o silencio está acabando cos menceres de a razón non aluma cal de vera, sen xustiza, nin xuicio, nin sentencia. Que nos comen os tecnócratas traidores, que só pensan que o vivir é fría cadea por os outros, non para eles que o gobernan. E uns tras outros producen en ringleira profecías de novas primaveras. Chaqueteiros, mentidores, salvapatrias que se agachan por detrás da ramalleira para usaren a mudez como resposta, un sorriso perverso de rastreiros, no humillante labor de tirar pedras desde a sombra, como sempre, e fan burlas en que os vexan. Arribistas da neutra posición que nada arrisca, que engaiolan os coitados por algunha conveniencia, ou aqueles que vencidos nunca soñen nin esperan. E aínda así, coa fatiga das batallas venceremos, como non, co orgullo da lingua por bandeira, pois é nosa, é só nosa a nosa terra. E terán que devolver canto furtaron, convertendo en dozura a súa dureza, e un a un proclamar os silenciados, como non, a máis ruín das súas miserias. E a ilegal usurpación dun breve soño, ver Galicia gozando a súa existencia, e os galegos convencidos na autoestima, rexeitando dunha vez, dunha por todas, a mentira, a ruindade e tanta merda que nos levan os traidores salvapatrias, que nos levan pola corda para a condena, que o silencio está acabando cos menceres e a razón non aluma cal de vera, confundindo a nosa voz e no furto da memoria, facendo nesta loita a néboa aínda máis fresca.